A toxina e a falta de recurso marcan a campaña marisqueira na ría de Muros Noia. O patrón maior da Confraría Muradá sinala que é un mal ano para os profesionais. O 2025 non será recordado por ser un gran ano no referente ao marisqueo na ría de Muros e Noia. As campañas que se realizaron na Confraría Muradá foron algo mellores que as rexistradas en anos anteriores. Sen embargo, este final de ano non está sendo moi positivo a nivel ría. Os profesionais muradáns traballan na extracción de marisco en Noia e nas últimas semanas a toxina está a lastrar unha campaña que xa non era moi abundante. Entón, non é a verdade que tampouco están pasando moi ben, xa levan uns anos tamén mal, este ano pésimo, xa non tiñan moi bo ano, e por encima venos agora a toxina no tempo que veñen xa casi as navidades, no tempo que máis podía valer, e tamén estamos cerrados todo. E iso sí que é perjudicable para a Confraría de Noia, para a de Muros, que os mariscadores son os mesmos e para todos. Aquí a campaña, que son aquí en Muros mesmo, pois bueno, salvouse un pouco. Episodios de toxina que esta semana deron unha tregua, pero que están a marcar unha época na que se demanda moito o marisco. Veñen as navidades, que é cando a xente consume máis marisco, máis ainda berbereche e ameixa, pero toda a clase de marisco. Claro, isto desconcéntrache totalmente. Os mariscadores, a verdade, que están pasando unha temporada moi mala. Polo que apunta que o 2025 é un mal ano. Duda alguna. No marisqueo, sí. Aquí en Muros afouse un pouco a cosecha, pero en concreto que é na ría, mal ano, sí. Tanto é que moitos que iban a mariscar xa están indo a outras cousas. Outros que teñen outras clases de permes están indo, nin vai a xente moita xa a mariscar polos baixos precios, e agora máis con isto, baixos precios, bueno, é o pouco marisqueo. Pero agora máis con isto, que era cando os precios iban a sudar, sin duda, porque pasa sempre nas navidades, e agora temos este follón. Lamenta que moitos profesionais abandonaran o oficio para buscar traballos en terra ante a mala situación pola que está a pasar o sector.